Todos os nomes cuxo radical acaba en consoante ro pertencen a esta declinación, tal como mostran os exemplos. Todos estes sustantivos pertenecentes aos temas en ro presentan unha vogal longa no nominativo. Toman, por tanto, a desinencia de nominativo consistente en alongar a vocal final da raíz. Neste grupo, hai sustantivos nos que está ausente a vogal que precede ao ro. Son sustantivos, ademais, moi frecuentes e, por iso, convén telos moi en conta. Distinguiremos, polo tanto, dous tipos de declinación en ro. Un que mantén a vogal ao longo de toda a declinación, que distinguiremos porque o xenitivo ten vogal precedendo ao ro, e outro no que non hai presenza de vogal. Estes nomes distinguímolos porque no xenitivo non presentan vogal precedendo inmediatamente ao ro. No primer tipo, os nomes en ro con mantenemento da vogal, o nominativo é alongado e, polo demais, engade as desinencias sen ningún tipo de cambio fonético significativo. En cambio, nos nomes en ro con ausencia da vogal, dáse ausencia de ro no xenitivo e dativo singular máis no dativo plural, que crea, ademais, unha alfa tras a ro. O nominativo singular fórmase alongando a vogal épsilon da raíz. Estos nomes son, como dixemos anteriormente, moi frecuentes. Un caso particular é o sustantivo anerandrós. É irregular, pero segue en xeral o patrón dos nomes en ro con ausencia de vogal, engadindo, ademais, un delta antes do ro en toda a súa declinación agás o nominativo e o vocativo. A única palabra de tema en lambda é hals halos, que ves aquí declinada. Simplemente engade sigma ao nominativo sen ningún tipo de cambio fonético significativo nas demais desinencias.